Ola, bos días a todos. Estamos hoxe en Coiro, máis concretamente aquí en Miranda, no barrio de Miranda, cerquiña do casco urbano. Temos un día tremendo de solazo, co cual aproveitamos para presentarvos esta propiedade. Trátase dunha casa que ten diferentes cousas que acompañan, unha casa para rehabilitar, casa de pedra, casa antiga, que se compón de un terreo anexo aquí a nosa beira, terreo grande, con frente de camiño público pola parte de abaixo. Ademais ten, como vedes a miña espalda, un hórreo restaurado, rehabilitado, que está en perfecto estado. Ten tamén unha segunda finca compartimentada, un segundo anexo, que está ao frente da vivenda, que pode ter un uso moi adecuado para a horta. E despois na parte que conforma o eirado frente á casa é onde se dispón o hórreo, que está a miña espalda, e onde está tamén un galpón tellado ao modo de garaxe, un lavadero. Dentro do que é formando o conxunto da vivenda ten un galpón anexo que sirve a súa vez para acceder a través dunhas escaleiras interiores desde a cociña ao fallado. O fallado está en perfecto estado, é un tellado feito con madeira, eucalipto e non ten nada de humidade, está perfectísimo. Ese galpón ahora mismo tamén se conectaría ca parte interior da vivenda, ca parte baixa, que está de pedra, que ten un cuarto independente, ten unha entrada, e o resto do baixo está, no seu momento tamén se acondicionou como vivenda. Puntos principais da vivenda, na primeira planta, é unha galería que ten ao frente, que colle vistas sobre o casco urbano de Cangas, cara a ría, que incluso se ve o mar, e un mirador que se accede desde o salón, que colle vistas sobre a propia finca. Seguídeme e vamos a amosarvos esta estupenda propiedade. Vide comigo. Pois comezamos polo eirado, porque está diante da casa, e podemos ver todas as fachadas que teñen o soleamento perfecto. Creemos que pode ser ca súa orientación que ten ao sur, co cual dalle o sol dende a mañá ata a última hora da tarde. Vámonos a acercar cara a entrada da finca, entrada para coches, con unha pequena entrada para peatonal. A casa, pola súa fachada traseira, está en medianera con outra vivenda, e dende o eirado, onde está o galpón anexo, a parte baixa como bodega, accedemos a través das escaleiras á planta de vivenda. Vivenda de pedra, vivenda antigua, con muros de carga, mampostería, muros de 70-80 centímetros. Temos unha primeira peza onde está o aseo, e depois un recibidor, onde á esquerda vamos ter a parte da cociña comedor, onde está o acceso a través dunha estancia, unha escaleira interior para subir ao tellado, e a través do pasillo a 3 estancias, unha interior, 2 exteriores como dormitorios, e o salón unindo e cosendo todo, onde está o mirador e onde está a galería. Dende aquí é onde se disfruta das vistas sobre a propia finca e tamén cara ao pobo, cara a Cangas. Como orientación, como os decíamos, sen querer repetirnos, excepcional, cara ao sur e tamén ao oeste, sol todo o día, propiedade interesante para todos aqueles que queredes facer unha inversión para rehabilitar ou para imprimir ese carácter personal que sempre nos gustaría ter na nosa vivenda en propiedade. Así que esperamos as vosas consultas a través de lares.gal ou acercándose a nosa oficina na Fonte de Galo. Deica.